esta moción consiste en presentar a solicitude da construción da parte correspondente dunha senda verde que una as organizacións de San Martiño de Guillar coa parada de bus urbano de Ramil, no concello de Lugo. Temos unha vía de menos de 2 km que une as organizacións a parada de bus de Ramil, que é moi transitada a diario por veciños e veciñas que se achean ata a parada de bus para collelo e desplazarse a cidade a capital provincial, a cidade de Lugo, a facer as xestións que consideren oportunas ou que sexa. Ademais, consideramos que hai unha orografía bastante benigna para que se poda construir a par desa vía unha senda paralela para darlle seguridade tanto a peóns como a ciclistas, que cada vez utilizan máis este medio e esta infraestructura. Esta infraestructura é estreita en toda ela, e entón obriga que tanto os peóns como os ciclistas teñan que ir invadindo polo medio da vía ou, correndo un risco serio. Nos propoñemos a construcción da vía porque isto engadería un elemento de seguridade, porque o tránsito tanto de peóns como de ciclistas, a ser pola vía en concreto, iría afastado do tránsito dos vehículos a motor. Bueno, con a realización desta obra realmente o que estamos propoñendo ou transmitindo unha demanda de moitos veciños e veciñas da zona, que realmente non o transmiten. Nos consideramos que o alcalde, a alcaldía, debe facer as xestións oportunas para que se leve a cabo, porque consideramos que un goberno municipal é unha ferramenta que se debe caracterizar por solucionar os problemas da xente, por intentar mellorar as condicións de vida das persoas. Mire, imos ver, nos negociamos aquí en público, diante dos cidadáns do Outeiro do Rei, non negociamos nos despachos, porque nos adiantamos os seus prazos, porque non nos fiamos dos seus prazos. Nos está dicindo que ten un plan de mobilidade e acaba dicindo que o ten en elaboración. Entón, nos vimos por diante. Entón, estamos lanzando unha proposta para que faga e execute. Vostede me dá a impresión que está actuando un plan un pouco sectario. Como é unha proposta do MNG, non vai a ser que saquen rendibilidade como plan único. Non vai a ser que saquen rendibilidade. A ver, temos vontade de facelo realmente para ano que ven, sí ou non? Esta proposta. A mí me trae a súa proposta de plan de mobilidade con todo o que dixo e voulle votar a favor. E é do PP, pero dame igual, porque interesa aos veciños de Guillar. Interésalle, igual que esta. O que non entendo é sí, pero non. Logo aquí estamos. Sí, pero non.